Dis que na vida todo é empezar. O mesmo que saltar dunha ponte suxeita só por unha corda elástica, fumar ou pilotar unha moto. O conto é facelo unha primeira vez. Llerena Perozo Porteiro conta nos anos tranquilos a vertixinosa historia de María García, que é tamén a historia das mulleres. Atopamos desde a indefensión aprendida ata a capacidade de matar e escribir un relato propio. A través de diferentes personaxes, lugares e acontecementos históricos, os anos tranquilos narra unha vida que comeza no século XX. Pois María García non é ninguén real, si que os días da súa infancia, as 4 ou 5 primeiras páxinas da novela, e máis o territorio, Vilamil, si que están máis que inspirados na nené da miña avoa materna, a aldea naquela naceu en Medrou, que eu coñecín e que aínda visito en Asturias, pero polo demais é unha muller que eu pretendín que fose unha cousa, pero que ela mesma se converteu noutra. Hai personaxes que fan iso. Foi un reto, un desafío, porque foi adquirindo unha personalidade moi singular, se liches a novela daste conta ao que me refiro, pero que tamén é certo que non conseguín que me caese ben en todo o tempo, nin sequera estar de acordo con todas as súas posicións, non? Entón, sí que é moi emocionante convertirte un pouco como actuar, non? Cando estás escribindo un personaxe como este, convérteste hasta certo punto nalguén que ti nunca serías. Ela é unha metonimia das mulleres do século XX, nomeadamente as mulleres galegas e asturianas e as mulleres máis rurais en xeral, non? Pero da nosa historia de galegas e de asturianas ten moito. Efectivamente, é como unha gran metáfora de como foi o percorrido das mulleres na sociedade nosa, na nosa cultura, nestes últimos 100 anos, en realidade, sí, porque se cumplirían agora en 1924, é dicir, 3/4 do século XX, un cuarto do século XXI, como fomos saindo desa indefensión, ata certo punto, evidentemente, pero tamén un pouco por ver que é unha evolución moi rápida nun prazo moi curto de tempo, que isto é algo que me interesa moito, que agora se espera de nós tamén que teñamos unha bagaxe e un fondo aprendido que socioculturalmente e emocionalmente non é posible porque foi unha evolución rapidísima. Entón, tal como María García sae de ser unha ninguén, non? A chegar a ser unha alguén, como vai facendo ela soa tamén con outro factor que é moi importante, que é o azar, porque existe. Porque hai cousas que acontecen e non se sabe por qué ou non teñen xustificación, simplemente están aí. E hasta que punto pode crebar as normas, hasta que punto hai que surfealas e hasta que punto hai que plegarse a elas. Isto é un proceso que me parecía moi interesante plasmar neste personaxe porque está na nosa historia, na túa, na miña, na de todas as mulleres de agora. Nos temos que reescribir a historia, temos que escribir o relato enchendo todos os ocos que non están escritos e que non están contados. E as mulleres e os feminismos estamos facendo un traballo moi importante de recuperación da memoria das mulleres, pero lóxicamente empezamos polas que deberían figurar nos libros de historia e non están. Hai outra memoria, unha memoria que se relaciona co privado, coa esfera emocional, coa familia, cos pequenos avances, coas grandes pequenas batallas, ou como as batallas das grandes, das que si lembramos os nomes e apelidos, repercuten naquelas as que non coñecemos, non? Pois toda esa memoria non está contada, e esas mulleres que teñan esa memoria para contar van morrendo de vellas. Entón, eu tiven o privilexio de coñecer e ser criada por dúas. Grazas a iso tamén, pois, tiña esa memoria fresca e tiña moita vontade de trasladala ficcionada a esta novela, non? Ese recordo delas. É un momento
momento maravilloso porque eu non sabía que ia ser escritora e publiquei a miña primeira novela con 46 anos. Eu sempre escribín, pero non sabía que ia ser escritora de novelas, ¿no? É un momento moi bonito porque tamén eu levo, como dicías, moito tempo dando a tabarra, dando charlas, dando conferencias, facendo libros de divulgación, escribindo artigos de opinión, indo a faladoiros. E, bueno, vas convencendo. E de pronto escribes unha ficción e o poder que ten a ficción é tremendo. O sea, o nivel de empatía que se xenera entre quen lee e o que se aprende cunha ficción moitas veces non se aprende cunha obra de non ficción ou outro tipo de traballo de concienciación que conste que non é un libro aleccionador, simplemente que eu son feminista, esa ollada está totalmente integrada na miña ollada do mundo e hai cousas das que si me podo desvencellar na hora de crear uns territorios ou espazos e outras que non podo porque sería casi como desvencellarte dun dedo ou dunha man, o sea, están aí e esa cousa intrínseca a que transluce no texto, creo.